Na Praza da Chousa, en Combarro, foi o escenario da concentración que esta tarde tivo lugar en sinal de repulsa pola agresión sexual que sufriu unha moza de 20 anos na zona de acampada do Armadiña Rock durante a madrugada do domingo. A rapaza tiña 20 anos e tirou de toda a forza que tiña e impediu que fose unha violación, pero houve unha agresión. De momento, dende a organización do Armadiña Rock non saben que repercusión tivo o punto lila dende o Concello de Poio. O que estamos a dicir é que non podemos saber a repercusión que tivo o punto lila neste feito. O que sí que condenan dende esta asociación Armadiña Rock é que unha vez máis un evento festivo sexa o marco de vulneración dos dereitos das mulleres. O que queremos facer hoxe é unha concentración para denunciar este feito, mas non só este feito, senón todo o marco dunha sociedade patriarcal que aínda normaliza, xustifica ou incluso impulsa este tipo de agresións. Entón o que queremos é xuntar para denunciar isto, mas o conxunto de feitos que están a acontecer agora mesmo na sociedade que teñen moito a ver coa violencia sobre a muller. Por este intento de agresión sexual rexistrado na zona da acampada da Armadiña Rock, a Garda Civil detivo a un veciño de Marín de 38 anos que, tras pasar a disposición xudicial, quedou en liberdade, pero en condición de investigado por un delito de agresión sexual en grao de tentativa a esta moza de 20 anos.